O Partido Popular de Pontevedra aposta por converter os terreos que estaban destinados a acoller o Hospital de Montecarrasco en Marcón nunha cidade deportiva. Montecarrasco era una zona que estaba orientada para la realización, orientada y preparada para la realización de un nuevo hospital. Por circunstancias políticas en su momento no se realizó. Tenemos ahí un espacio que está entre las parroquias de Marcón y de Tomeza, un espacio que además cuenta con accesos, cuenta con garantía en todas las inmediaciones y además cuenta con espacio suficiente para hacer lo que nos proponemos. A formación divide o ambicioso proxecto, que suporía un investimento de preto de 20 millóns de euros, en tres fases. A primeira sería de maior envergadura. Que constaría de la construcción de un nuevo pabellón multiusos y de dos campos de fútbol. Estimamos que esta fase podría estar en funcionamiento en 24 meses, tendría un coste de unos 12 millones de euros y sería la fase principal de la ciudad deportiva. Na segunda fase abordaríase a mellora do campo de fútbol e do pabillón de Marcón, que xa están construídos. Os populares fixan o prazo en 12 meses e o investimento en 3,5 millóns de euros. Coa terceira fase remataríase a cidade deportiva. Fase de 4,5 millones de euros en las que habría dos pistas polideportivas, un circuito para bicicleta y unas pistas de tenis, así como una enorme área de calistenia, y esas serían 18 meses. Os terreos nos que o PP proxecta a súa cidade deportiva pertencen na súa maioría ás comunidades de montes de Marcón e Tomeza. Domínguez desbotou a expropiación e apostou, pola contra, por fixar un aluguer. Un alquiler del cual se haría cargo el ayuntamiento y que sería un pago anual mientras se utilizasen o mientras hubiese las instalaciones deportivas. No vamos a pagar un euro hasta que no se inicien las obras. No queremos que haya situaciones como otras que desde el mandato pasado se están pagando a comunidades de montes unos alquileres por unos terrenos que en estos momentos no se está, ni siquiera hay el proyecto para hacerlos. Como saben, me refiero a Canicova. Segundo o candidato popular, a vindeira semana o PP celebrará unha reunión cos clubes deportivos da cidade. Será o día 9. Está previsto que asistan o vicepresidente da Xunta, Diego Calvo, e o secretario xeral pro deporte, Lete Lasa.